Bueno, boa tarde. Hoxe pechamos as jornadas aquí con un mestre o cal sempre é unha delicia. Micrófono. Hai micrófono. Tampouco... Sí, que sí. Bueno, pois aquí o señor Pepe Barro nace en Pontedeume e, como todos sabedes, é un dos diseñadores gráficos máis importantes do Estado. Comeza... No, Soy moito decir. bueno, comeza estudiando Historia da Arte en Compostela e posteriormente trasladas a Barcelona a estudar diseño. Despois de 40 anos de traballo, un dos responsables da imaxe contemporánea que se ten no noso país. Como profesional independente asociado ao Grupo Revisión ou dende Barro Deseño, realiza algúns dos traballos máis emblemáticos e coñecidos do deseño gráfico en Galicia. Por exemplo, a identidade gráfica da Universidade da Coruña, os primeiros cuponatos da ONCE, a camiseta da Selección Galega de Fútbol ou a web da Real Academia Galega. Bueno, é unha persoa que ten moitos intereses dentro do deseño e tamén entre eses intereses están os proxectos museolóxicos e museográficos, por exemplo, da Casa de Rosalía ou que temos aquí preto, o Centro de Interpretación que se inaugurou recentemente na Basílica de San Martiño. Tamén ten escrito libros de divulgación sobre o deseño. No 2014 publica O que é o que conta, que son 30 artículos sobre deseño, cultura e imaxen da cultura. O último libro, este que se publicou recentemente, que nos vai a falar, tamén chamase Máis que ver, en Historia do Deseño en Galicia, no que aporta datos precisos para entender as claves e os códigos da nosa comunicación visual. Como ilustrador de libro, bueno, pois tamén é bastante coñecido e ten, por exemplo, por poñer dos exemplos, Arnoia ou Cantares Galegos, donde probablemente ten máis difusión e é máis coñecido, sobre todo polos medios, non? É no traballo gráfico que fixo como diseño editorial para distintas empresas e para distintos prensa, non? A Nosa Terra, o Diario de Galicia, Tempos, son bons exemplos que ilustran este campo. No 2000, el dice que non é un dos mellores diseñadores, pono en dúbida, pero no 2000 o Museo Reina Sofía elixeu como logotipo de Tour Galicia entre os temas importantes do século XX. O sexa que non me equivocaba cando decía eso. Bueno, era o Reina Sofía, non eu. Bueno, segundo as súas palabras, os diseñadores, dice nunha entrevista que escoitei, os diseñadores non pintamos a natureza, pintamos a cultura. O sexa que partindo de aquí, pues casi te deixo e que nos ilustres un pouquinho. Eu, se me permitides, prefiro falar de pé. Si, casi non vai entender tamén. Ves mellor. Vexo mellor. Ben, eu, como vos dixo o Casigueiro, eu son diseñador gráfico, igual me encomendan facer a imaxe dun viño, ou dun museo, ou dunha publicación. A min gustame esa mestura, non? Hai xente que se especializa, se cada fai sempre páginas web, e tal. Eu fago un pouco de todo, tamén por necesidade, porque no noso país especializarse en algo non está tan desenvolvido como para poder vivir disso, non? Hai que ir dándole un pouco a todo, non? Si, eu levo xa máis de 40 anos traballando e ao longo destes anos tamén fun, digamos, anotando mentalmente temas cos que me fun atopando, pois como teño feito moitas exposicións de tema cultural, histórico, pois sempre tomei nota, isto que interesante esta peza e tal, e para facer un pequeno inventario de pezas que teñan que ver coa comunicación visual, co deseño, que son os meus intereses profesionais. Porque, claro, todos os diseñadores hoxe día, todos coñecen bastante ben a historia do deseño, pois, polo menos na historia de Europa, e os grandes fitos, pois, da escola da Bauhaus, ou de Gropius, o fundador, ou de William Morris, que é o que inicia todo ese movimento da arte nova en Inglaterra, o que lle chama en España modernismo, que é realmente o pai da profesión, da xeito.
bueno, todos os referentes e mesmo outros moi actuais pois os coñecen os meus colegas máis novos. Do meu tempo somos poucos, a maioría dos que están a traballar hoxe pois levo eu 20 ou 30 anos, pero non teñen porque tampouco hai onde buscar, onde mirar. Entón eu puxenme tamén na idea de redactar este libro a base de pequenos artigos moi pequeniños, pois suman 100 historias. E tamén penso que son historias porque cada unha delas ás veces pois narra uns feitos, narra un intríngulis, mesmo aparecen personaxes curiosos, en fin, por iso eu lle chamei máis historias que ensaios ou que non ten esa pretensión tan ampulosa, non? Bueno, entón, con esa bagaxe eu armei este libro e eu aquí o que vos quero é mostrar, contar un pouco hoxe 6 exemplos dos que ten o libro. Hai algúns antigos de historia nova e outros máis contemporáneos. E eu creo que con isto que vos vou contar aquí pois podedes levar unha idea do que significa o libro, do que é. Non só hai que ser diseñador nin interesarse polo deseño, porque lóxicamente o deseño reflicte unha cultura, a cultura dun país. De algún xeito o deseño é o que sustenta a comunicación visual da cultura, desde os libros, as letras, o deseño das letras, todo forma parte do que fan os profesionais. Entón non só os papéis impresos, os libros, sino tamén o deseño audiovisual tamén, o sea que todo eso é como comunicamos as cousas moitas veces di máis que o que se comunica. É un pouco difícil de explicar, pero é o noso xeito, o noso xeito de comunicar. Bueno, sin máis, vou comezar aquí a historia. Meus avós deseñadores. Isto é un pequeno texto co que encabezo o libro, que sirve un pouco de pretexto para presentar. Eu son de Pontevedra, unha vila como moitas da Galiza, e non tiven avós diseñadores, quen me dera telos, pero titulo así o artigo porque os dous avós, o materno e o paterno, fixeron algunha achega parecida ao que é a miña profesión, curiosa, polo menos. Isto é unha xabroneira, é dicir, unha xabroneira deste tamaño, é dicir, pequenochiña, feita de louza. Meu avó Ramiro, que era comerciante, tiña un comercio de tecidos, viaxaba a Barcelona a mercar os tecidos e os traía, era como era daquela, as pezas de roupa e tal, dedicábase a iso. E el tiña a teima de que ao lavar as mans quería que estivera o xabón enxoito, non lle gustaba nada que o xabón o collera se estivera pegañento e húmido, non? É dicir, el quería entonces eu sospeito que nunha viaxe desas que fixo a Barcelona a mercar tecidos, novidades para a súa tenda, debeu de ver unha peza en algures que lle chamou a atención e debeu tomar nota. E cando veu, pois, proxectou esta peza que ademais mandou fabricar pola parte de Carballo, unha empresa que facía louza en plan máis ou menos industrial, non eran os alfareiros de Buño, non debía de ser xa unha fábrica de louza e tal. Como vedes, ten como dúas gallas, e abaixo como un telladiño. Bueno, as dúas gallas é para meter o xabón así de canto, e que, lóxicamente, ao estar así de canto, vai escorregando, non está en contacto, e ese telladiño é para que a auga escorregue cara ás veigas, o sea que ten esa cousa, e a xaboneira funcionaba ben. Como lle pareceu unha gran idea, que nunca se metera en ningún negocio, nin deseñara nada, pois puxolle unha marca. A marca que lle puxo é o raro, que se reparades é barro do revés. Bueno, a mí sempre me fixo gracia desde que a coñecín, porque moito antes eu xa a coñecía, pero nunca reparara, nin sabía que era aquelo, porque na horta da miña casa
había caixas que apodrecían ali, cheas destas xaboneiras, porque meu avó nunca se chegou a comercializar, non sei moi ben por qué. Desde logo eu, hai poucos anos, atopei na casa duns amigos unha xaboneira certamente semellante a esa, pero que era de plástico, o cal me fai sospeitar que alguén proxectou en plástico algo que xa viña de atrás, que probablemente era a mesma xaboneira que coñeceu meu avó, sabe Dios donde. Pois, digo eu a Barcelona porque eran as viaxes máis longe que facían. Bueno, e todo pode ser, non? O sea que soñou unha peza, pero como era mal negociante, pois quedou aquelo, apodreceu, e eu acabei escachizando prácticamente todas. Só queda unha, que é esa que vos mostrei, xa pegada, remendada, que é aquele gardo, como ouro en pano, porque, bueno, esa historia. Este é o meu outro avó, que era Pérez. Eu son Pérez Bar, en realidade, de apelidos, non? Ainda que uso, pois, o apelido de miña nai, de primeiro. Bueno, pois esta é a máquina de mallar Campeva. Probablemente os que tedes máis idade lembrades as máquinas de mallar. Ainda que creo que tamén neste tempo, nos anos da posguerra civil, en Mondoñedo tamén se fabricaban unhas malladoras, que se cadra eran as que se vendían por aquí. A de meu avó tiña de marca Campeva. A Campeva eran as sílabas de Campolongo, que era un lugar, a parroquia de Pontevedra, parroquia non, un lugar onde se fabricaba, onde tiñan o taller, e Campolongo, Pérez, que era meu avó, e Varela, Campeva. Varela era o seu socio, que era o socio mecánico, digamos, o que fillaba e tal. Meu avó era máis ben o socio industrial, o que dirixía a nivel organizativo a empresa e tal, ainda que tiña un serradoiro. Pero no ano 47 registraron, no ano 1947 registraron a patentaron a máquina, a Campeva. Creo que hai por aquí unha imaxe, bueno, xa irá saído. A cousa era que metían a palla con todo segado e por un lado saía a palla e por outro o grano. É dicir, que iso era un gran invento, porque isto era a alternativa aos mallos. Lembrades esas fotos na que a xente está mallando na palla, e tal. Bueno, pues isto, claro, era un salto xigante. E que se facía, claro, na posguerra civil, con a autarquía, porque non se importaban máquinas de fora, entón algúns empresarios aproveitaron esa circunstancia da autarquía para darlle a cabeza e preparar deseños de máquinas e de cousas para vender, non? E entón, claro, era unha máquina que non se podía ter en todas as casas, era un pouco cara, entón sempre había alguén que a mercaba e logo ia alugando casa por casa e facendo a malla en cada lugar, non? Aquí tedes o que debeu de ser un dos primeiros emblemas que se lle poñían ás máquinas. Isto fabricaba Talleres Breamo, que pon aí arriba, que era que se chamaba a empresa, non? E a marca, esa Campeva, que logo se estendeu a outros produtos tamén, ten aí o número de patente, e mesmo aquí, que eu creo que debe de ser o Monte Breamo, que era onde estaba situada a fábrica, o taller, máis que fábrica. Bueno, no ano 47 patentaron, no 56 xa enviaron 6.000 prospectos a unha técnica de marketing moi depurada, porque colleron os enderezos de todos os cregos párrocos, de todos os barbeiros e de todos os tendeiros que poideron de Galicia, e enviaron por correo 6.000 prospectos. Eso xa deu unha gran difusión ao proxecto, e ao tempo, pouco despois, percorreron Galicia facendo demostracións gratuitas. Entón anunciaban, chegaban a unha comarca, montaban, facían a malla, e tal, bueno, todo con técnicas, como vedes, moi rudimentarias de marketing, de publicidade. O caso é que no ano 69 xa producían 100 malladoras ao ano. Eran máquinas complexas, como non sei se, bueno, non
eran máquinas que tiñan a súa complexidade, tiñan parte de madeira, parte mecánica, metálica, en fin. O que pasa é que aquilo foi ben como negocio, se empezaron a vender, pero que pasa que veo a crise do campo. Nos primeiros anos, ademais, nos anos 90, nos primeiros 90, pecharon 20.000 empresas, 20.000 pequenas explotacións de granxas de leite, porque eles empezaron a facer, a máquina se lles fundiu, porque apareceu outra de fora, que, ademais de mallar, tamén colleitaba, é dicir, segaba, entón esta máquina quedou obsoleta. Entón eles meteronse no negocio da forraxe e fixeron unha colleitadora que segaba, empacaba todo o forraxe e tal, e era tamén un produto campero. Pero, que pasou? Que aí é cando entran en crisis, pechan as explotacións gandeiras, se deixa de producir tanto leite como antes, e a empresa acabou pechando, pois non chegou ao 2000, me parece, ou no 2000 e pouco. Con todo, foron 40 anos que estivo esa pequena empresa local producindo maquinaria agrícola sempre pensada para o campo galego. Tamén colleron a representación dos tractores John Deere, que moitos coñeceredes, que son verdes, así, os americanos, e venderon os John Deere, eran os concesionarios, e tal. Bueno, fixeron o que poideron, pero chegou un momento que, claro, se o campo vai mal, se o noso país vai mal, pois as empresas van mal. E así foi que acabou pechando. Eu non herdei nada disso. Os rótulos primeiros, falo dos rótulos, cando se ven, pois, nos bares, ou un banco que che pon ali, en fin, ese tipo de rótulos que anuncian as cousas. Cales son os primeiros? Pois, isto é unha vista do alto do castro de Viriteiros. Non sei se vos soa, Viriteiros é moi perto de Guimarães, no norte de Portugal, a poucas millas, se vamos a falar da época romana, a poucas millas de Braga, onde estaba a capital daquela Galicia do sur, que a Galicia tiña os galaicos bracarenses, con capital en Braga, os lucenses, que tiñamos a capital en Lugo, e os asturicenses, que eran os que tiñan a capital en Astorga. Esos eran os tres grandes divisións do que era a Galiza romana. Bueno, pois este era un castro realmente moi grande. Si podedes alguna vez ide o ver, porque está moi ben cuidado, un sitio precioso, preguntade, perto de Guimarães, que é unha vila maravillosa, se non a conocedes, e ide ver, ali mesmo, ademais, desde hai poucos anos, fixeron un pequeno museo, in situ, ainda que a maioría das pezas que proceden de aí, do que lle chaman a Citania de Viriteiros, están nun museo en Guimarães. Ben, por que falo desto? Porque de aí proceden, por exemplo, esta pedra, que como vedes mostra aí todo o repertorio de ferramentas. Abaixo a esquerda hai unhas tenaces, debe de haber martelos, machados, é dicir, é un repertorio que eu supoño que é o repertorio de pezas que facía un ferreiro. É dicir, de algún xeito mostraba a súa produción. É probablemente un dintel, destos que se colocan en riba da porta, aínda que non se conserva, non sei se porque non lle puxo, porque non se conserva o nome do propio ferreiro. Pero temos outro, este, por exemplo, que é un fragmento só, é a mitade da peza, porque outra mitade, aquí, sería, pois, pareada, aquí remataría este rexistro, e aquí comeza unha cousa, pois, pareada con aquela. Todo isto na época sería todo probablemente luído con caolín e logo pintado, porque todas as cabanas dos castros, polo que se sabe, estaban como recebadas con algunha pasta e todas eran de cores. O sea, que esa imaxe pétrea que temos
dos castros e tal é certa ata certo punto, porque todos tiñan as súas cores e tiñan a súa tal. E probablemente este lintel que estaba enriba na porta, pois era eso. O lintel, a parte de decoración máis ou menos abstracta, pois contén aquí unha palabra que esta forma remata así, agora hai de ver millor, con os trazos aquí, que é o nome dos Camali, un xenitivo, é dicir, é a palabra, un nome de orixe celta, que é Camal, latinizado xa como Camalus Camali, e hai algunha casa que pon Camali Domus, é dicir, a casa dos Camali. Probablemente aí no alto do castro que vichedes antes era onde tiñan varias casas os Camalis, os Camalos, como lle queiramos chamar hoxe en día, non? Esa familia que debía de ter certo poderío, porque aparecen varios rótulos e varias cousas que falan deles, e ademais repítese. Estos son distintas grafías, transcritas, que aparecen en pedras, pratos de cerámica e cosas deste tipo que aparecen ali na Citalia. E casi sempre aparece a palabra esta, por exemplo, que como vedes, os pedreiros para aforrar traballo picando a pedra e tal, pois coa forma do M xa fan os dous as, e así aforran o chollo. E se lle prolongan aquí este rabito, pois xa é un L. E entón, claro, con poucas letras e con pouco traballo fan a palabra Camal. Nese caso hai un I, pero aquí, por exemplo, este pedreiro foi ainda máis expelido porque prolongou cara arriba un pouco o rabo e aí xa é outra letra que é o I. O sea que hai varios trucos que eles coñecían e a sociedade esa, os que eran letrados, vamos a chamarlos, que sabían, coñecían todos esses trucos e eran quen de leer. Aquí, por exemplo, tedes tamén Camali Domus. Domus é casa. Polo pouco latín que eu sei, que me suspendeu sempre na facultade. O sea que non. Bueno, pois, que pasa? Podemos decir, é un logotipo, como hoxe os logotipos de unha lavadora ou dun banco ou dun xornal. Vamos a ver, e non o é, porque os pedreiros, facendo esa modificación que facían, non querían engadir ningún significado. Porque hoxe en día, cando se enseña un logotipo e se fai unha cousa propia e xuntas unhas letras, se faz mesturas, bueno, como que vedes polas rúas, non? Sempre hai unha intención de contar algo máis que o que pon a letra escrita. Neste caso non había intención ninguna. Esa é a diferencia entre o que facían os pedreiros e o que fan hoxe os diseñadores. Con todo, bueno, pois é un fondo cultural e un fondo gráfico que os diseñadores debemos coñecer, e que algo como un rótulo de un establecimento comercial que nos parece hoxe moi moderno, con plásticos, con luces, con fosforitos e tal, bueno, pois isto xa o facían, de alguna maneira, sin luces e sin tal, pero xa había aí un fondo cultural. Desgraciadamente, no norte, na Galiza lucense, non conservamos ningún exemplo deste tipo, e que eu saiba no sur tampouco, máis que estos que proceden de Teios, que era un castro, claro, moi romanizado, tamén é certo, non? E, claro, usaban xa latín, ainda que, como dixen, Camal era un nome celta. Ben, seguimos con outra historia. O 8 de Barreiros. Aquí xa estamos na contemporaneidade, porque este Barreiros é o famoso Barreiros dos camións, dos carros, que sabedes que lle chamaron ao señor, pois, el motor de España, hai un libro, unha biografía dele, non? Ou cousas de laudatoria sempre que reflectían a súa paixón polos motores e o seu carácter, digamos, pois de home enérxico, emprendedor, excesivo, probablemente algo autoritario, seguramente, pero que ese carácter de empuxe que sempre tivo Barreiros, pois levou no primeiro desde a súa aldea perto de Ourense, na que empezou, o pai tiña
uns autobuses que levaba pasaxeiros dun sitio a outro e tal, como eran antes a maioría dos desplazamentos, non? A través de autobuses, e o pai tiña anos. Como tamén, despois da Guerra Civil, non había pezas, non había motores, non había tal, tiñas que reparar constantemente o que había para mantelos en uso. E este señor, este Barreiros, pois, puxos a traballar, el conducía os camións, pero, e os autobuses, pero tamén tuvo que aprender mecánica. E gustou. E entón, el discurreu un sistema para cambiar aqueles vellos motores que funcionaban a gasolina para que puderan traballar en gasoil, porque era moito máis barato. Ainda hoxe é algo máis barato, cada vez menos, pero daquela era moitísimo máis barato. Entón, el ideou, estivo fedellando e conseguiu rectificar aqueles motores e facelos de gasoil. Bueno, el depurou aquela técnica e 5 anos máis tarde se trasladou a Madrid e xa empezou, montou ali, alugou unha nave, foron todos os irmáns con el, empezaron ali o seu emporio. E empezaron primeiro a fabricar motores, de fabricar motores pasaron a fabricar xa outras cosas, camións, bueno, neste caso, o anuncio é un anuncio de camión, fabricados por unha industria española, era unha... Claro, naquele momento era un valor, non, dentro da España de Franco e da posguerra, non? Pero este señor nunca se negou moi ben cos xerarcas do réxime franquista, porque, de alguna maneira, Barreiros non debía de dar a pasta, entón sempre lle puxeron, o vetaron, lle puxeron pegas, ele sempre presentaba proxectos, pero todo, na época franquista, tiña que estar supervisado polo réxime, non podía un montar o que quixera, non? Entón, sempre lle puxeron vetos, mesmo así, nun momento chegou a empregar 25.000 persoas, que foi un home realmente con un gran empuxe, non? A mí o que me interesa é vedes a don Eduardo Barreiros no alto dunha das súas factorías en Madrid e arriba esa marca comercial que é o símbolo gráfico de identidade que el crea, que registra xa no ano 55 que me imagino que aí daba voltas así arriba no cumio da súa xirar. Bueno, ese foi o emblema que el usou casi sempre. Por exemplo, aquí aplicouno na fronte dese camión, un camión para o exército. El foi ao exército franquista a venderlo, o vetaron como casi sempre, e dixeron que non lle mercaban, e por tanto tal. Entón, se foi o proxecto a Portugal, e venderon os portugueses os camións. Fabricounos, asinaba un contrato, logo fabricaba e logo se entregaba. É dicir, que é un home con moitos recursos expresivos, porque vedes aí que nesa fronte dese camión tamén esa marca, ese símbolo de identidade de Eduardo Barreiros. Aí tedes outras versións dese mismo emblema, que a mí sempre me extrañou. Bueno, sí, os círculos, hoxe coñecemos os carros, os Audis, que teñen 4 círculos tal, bueno, sempre digas, bueno, claro, rodas, parece obvio, ainda que non acababa de cadrar que as rodas non estuveran deitadas. É dicir, non, o símbolo sempre se presentou así en vertical. Isto é o emblema dos motores Perkins, e ese, como vedes, tamén ten círculos. Barreiros, entre outras moitas cousas, quixo asociarse con Perkins, que era unha compañía británica moi importante, que tiñan desenvolvido unha tecnoloxía, e ele dixo, home, en vez de botar eu aquí agora anos desenvolvendo esa tecnoloxía, por que non me asocio con eles montan unha fábrica en España e facemos camións, motores e tal e cual. Pero os do réxime franquista se enteran, lle falan mal a Perkins, no, este fulano nada, este mal, e acaban montando unha empresa, os propios xerarcas do réxime, con Perkins, ao marxe de Barreiros. E, para desprestixialo,
empezaron a infundir o bulo de que o seu símbolo era unha copia de Perkins. Entón, bueno, montou en cólera, pero, claro, non era certo, porque, en realidade, de donde Barreiros bebía era deste emblema da empresa Krupp, unha empresa alemana, mítica, unha empresa enorme que ocupa varios kilómetros, non lembro agora cal é a cidade alemán, que xa é moi antiga. De feito, este símbolo dos tres anéis, ou das tres rodas asociadas, é de 1875. Xa que fixáremos este tal Alfred Krupp, que foi o que registrou. Alguna lembranza desto existe ainda hoxe porque posteriormente asociáronse as empresas coas dos Thyssen, os da baronesa, bueno, do seu marido, os Thyssen, que sabedes que sobre todo fabricaban elevadores, e ainda hoxe, se vos fixades, en algún elevador Thyssen e tal, veredes que por debaixo de tal está ainda estes tres anéis, que son realmente os que os tres anéis fundacionais desa linguaxe da automoción, que sí, efectivamente, todos logo beben de aí. E ademais, Barreiros ten declarado nunha entrevista que os primeiros motores que el rectifican ainda en Ourense eran da marca Krupp, que eran boísimos e tal. É dicir, que o fondo está tal. Pero claro, de onde sai todo iso? Non, damos para adiante e damos para atrás. Este é a fronte dun camión de Barreiros, non? Aí tedes o emblema. En realidade, se imos ao registro de patentes, ali explica que é el enlace caprichoso de las letras E e B, que ven sendo as iniciais de Eduardo Barreiros. Claro que non hai que fiarse, porque moitas veces existen sobreescritas, é dicir, se a historia verdadeira pois non parece así moi bonita, inventase outra rapidamente e tal, en fin, pero, bueno, todo parece que indica que sí, e con todo é un deseño moi moderno xa no seu día, porque estamos a falar dun registro do ano 1955. Lóxicamente había un fondo moi explotado do que era a imaxe da automoción. O emblema de Krupp, que acabades de ver, con esos tres anéis, xa estaba aí resolto todo ese fondo, un pouco abstracto, un pouco mestura rodas, mestura as letras, é dicir, é un todo que ao final xa non se sabe o que é, pero que dispara o que o intelecto e intenta como funcionan en realidade todos os símbolos gráficos. Bueno, a mí pareceume relevante a historia, recollina. Barreiros ten unha historia moito máis longa, acaba morrendo en Cuba, facendo motores para Fidel, bueno, en fin, pero por certo, hai un museo que eu non coñezo, pero nas arredores de Madrid existe un museo dedicado a él, porque unha filla del casou con aquel Jesús de Polanco, que era o mordo del país, como sabedes. Entón, aí, naquela época, poideron apañar fondos e fixeron un pequeno museo. Bueno, está ben que o teñen. Con este título, celebremos a Blanco Casal, pois eu o que quería expresar era que eu atopei este nome asinando cartéis dos anos 40, non, máis posteriores, dos 60, 50, 60. Nunha biblioteca había un par de cartéis que agora veredes, asinados por este home, pero eu non tiña ni idea de quen era. E entón empecé a buscar na rede atopei un cartel que se vendía a Feira de Abril de Sevilla do ano 58. Pero non pode ser momento, este tío da Coruña, pois fun dando voltas e parece que sí, o sea, é o mesmo. Fixadevos, este é un cartel que
que se conserva na Coruña do ano 60, que era para convocar un concurso que lle chamaban daquela o réxime franquista de embellecimiento de pueblos. Entón, con eso que pretendían que os alcaldes puxeran unhas macetas con uns geranios, e lo puxeran todo moi andaluz e ben atractivo e tal. Bueno, era a época que decían, no, para que cando veñan os turistas e tal, era esa mentalidade, non? E poñían unhas farolas, e facían unha rotonda, en fin, pouca cousa, pero e daban uns premios al máis bonito, al máis simpático pueblo de la provincia, al máis, non sei, era todo ese discurso que algúns de vos seguro que lembrades. Bueno, pero este señor fai un cartel tan ben, con unha metáfora tan bonita, non? As anduriñas levando esa poliña para facer o niño. Bueno, el crea eses brancos que retallan as figuras e que xa non sabes se hai un fondo ou tal. A mí pareceme realmente unha peza espléndida, non? Con un saber facer, con poucas cores, porque claro, eran litografías, e as litografías, se facías moitas cores, eran máis caras que se facías poucas. De feito, el perdeu unha vez, o conta nunha entrevista, que logo localicei unha entrevista dele, o conta que unha vez perdeu un concurso en Ourense, ademais, porque un competidor fixera unha peza que non estaba mal, a del gustaba máis, pero levaba un acorde máis. E entón era un pouco máis cara, e dixeron, non, pois o premio leva outro. Bueno, pois este señor, polo que eu averiguei logo nunha entrevista que localicei, debeu de gañar 100 e pico de concursos sobre todo de festas, pero falamos das festas de Sevilla, de Burgos, de Vitoria, de Valencia, é dicir, cando el parece que se dedicaba a eso, por eso digo no artigo que parece que cando chegabas ali ao seu estudo na Coruña, pois estaba de festa, sempre, cando non era unha festa era outra, porque sempre todo o ano concursando e tal, e gañaba os concursos. O curioso é que ele non se dedicaba profesionalmente só aos concursos, ele era profesor de unha cousa que se chamaba cartelismo e arte comercial na Coruña, no que hoxe é a Escola de Artes e Oficios, bueno, pues, naquela época, non? E ali debeu de estar casi 40 anos de profesor, e hoxe prácticamente se esqueceu. Morreu no ano 70 e pouco, o sea que cando eu empecé a traballar, ele ainda traballaba. Pero, e como se esvae? Porque ademais non é, decir, habería máis xente, pero era un tío moi brillante. Este é outra peza desas de concurso de embellecimientos de pueblos, ano 59, pero esa vila, flor, eso tal, con ese empastado do fondo, pareceme brillante, espléndido, que non ten nada que envexar aos pioneiros, por exemplo, catalanes que facían, que eran moi bons tamén nesa mesma época. Pero este era un tío bo, moi bo. A mí pareceme un descubrimento, non? A equipe de Sevilla do ano 57, con a ilustración dunha factura impecable. De acordo que son todo tópicos, todos son tópicos. A anduriña ali abaixo, a primavera, a abril, bueno, por suposto a giralda, que indica, e ese cabalo, e esa figura, pero está tan ben feito que pola factura é quen digamos, de sobordar os tópicos e construir unha imaxe que nos resulte novedosa, bueno, novedosa no ano 57, claro. Pero ainda así, se facemos esa lectura, a paleta de cores, que aí non debía de ter moita limitación de cartos, porque usa unha gama de cores moi ampla, pero mesmo esa audacia de meter o cabalo negro, enchendo, bueno, a mí pareceme ese punto de vista que baixa o punto de vista da imaxe para poder meter ali no horizonte abaixo a silueta da catedral, coa xiralda. Eu creo que é un tío brillante e que deberíamos recuperar. Claro, aquí a segunda parte ahora sería
buscar a familia, ver que queda del, revisar aquí e acolá, en fin, eso xa eu son estas cousas a fago en horas libres, entón isto é do ano 62, xa unha cosa máis moderna, en fin, inda que ese tambor de aí debaixo, bueno, pois non parece que non acaba de estar moi tal, pero esa síntese así que fai arriba deses danzarins burgaleses, non? Esos charros, ou como lle chaman a vida aos... Bueno, pois ten un certo aquel, non chega a ser constructivismo ruso de vanguarda histórica, pero hai algo de interese, non? Esa encrucillado de cores que se misturan, que de algún xeito está celebrando pois, a festa, non? Pero hai moitas máis pezas que, claro, eu non consigo localizar a través da rede, porque en Burgos teñen digitalizados todos os cartéis das festas e din con eles. Pero a mellor en Valencia, pois non teñen, entón non puiden, en fin. É un tema realmente para traballar e ver o que queda desa memoria e de volver a restituirlle a este home pois a fama que naquele momento tivo, non? Gañou na Coruña, pois 2 ou 3 anos, en fin, gañou moitísimos concursos, non? Bueno, un dos últimos foi un Lugo inolvidable que non cheguei a ver, o de ser, non? Pero non sei se o teño, e a verdade que non. Bueno, aí queda, é un apunte, é unha chamada de atención e, claro, lógicamente, quen ven detrás pode, aí ten moito traballo que facer. Aquí como na China, pois, esta é unha historia curiosa que se refire ás orixes de Indiqués. A familia Ortega comeza unha empresa que se chama Goa Confecciones, nos anos 60. Mais ou menos na época na que Amancio comeza a idear o nome da súa empresa, pois unha antiga colonia portuguesa aí abaixo, eso é a India, pois aí á esquerda, no lado occidental, hai un lugar que é máis que unha provincia de Galicia, non chega a ser como toda Galicia, pero, en fin, é un extenso territorio con base na cidade de Goa. Bueno, pois os portugueses chegaron ali no século, na idade menos, na idade moderna, no século XV, estableceronse ali, comerciando, non tiveron que disparar tiros ni nada, porque ali chegaron, ali quedaron, e eso co tempo, pois tivo unha administración propia e era unha colonia máis. Pero o goberno hindú, nos anos 60, non sei se nos 62, mandou ao exército e quítame daí eses portugueses. Entón, o exército entrou, ninguén puxo ningún tipo de barreira, habería 4 policías portugueses ali, que serían hindús, lógicamente, ninguén puxo traba e aquilo pasou inmediatamente a formar parte do Estado hindú, como se chama, e desapareceu. Co cal, eso tivo un certo eco na prensa naquele momento. E, claro, Amancio non estaba pensando neso, ou sí, pero como ese nome que el lle pon, Goa, en realidade ven sendo ao revés. Amancio Ortega Gaona, que é o seu propio nome e apelidos. O que pasa é que cando crea a empresa, ademais, pois quen lle faga o deseño gráfico, as etiquetas, pois, claro, Goa soa algo oriental. Existía esa colonia portuguesa que foi relevante porque se independizou, bueno, en fin, tuvo ese... Entón, soalles algo como se fora algo chinés, oriental, xaponés. De feito, xa vedes que, non sei se vos dá para ler desde lonxe, que o logotipo se construe imitando as letras caligráficas, os ideogramas chineses e xaponeses. Imitan, ainda que son letras latinas, pero imitan esa construcción. E logo lle ponen aquí unha especie de
ave del paraíso, cousas exóticas, non? E noutra etiqueta das famosas batas, non? Pois vedes aquí que ata poñen as letras enmarcadas nun pai-pai, que son esas cousas se habano de orixe xaponés, como eles, é dicir, unha empresa da Coruña, occidental, pois queren parecer chineses. Por exemplo, esta caixa, que é un produto, eles fabricaban sobre todo lenzarías, e as lenzarías, xa se sabe, a seda, ese tacto, la perversión asiática dos japoneses e dos chinos que eran perversos, entón, pois, esa cousa evoca todo eso, e esta caixa está chea de caligrafía chinesa ou xaponesa, non o sei moi ben. Si cadra, alguén colleu un anaco dun xornal, como aquí ninguén sabemos ler esa cousa, e a mellor está falando dun partido de fútbol, non sabemos. Pero aí queda como unha cousa mental. De feito, aquí, en riba de Goa, na palabra, pon un dragón. O sea, non poden ser máis explícitos, todos son tópicos que todos coñecemos, pero se pregan de unha forma gráfica que explican eso. É dicir, ben sabedes que pouco despois Goa vendeu moitas batas e empezou a outra era, que era a Zara, e logo o Vitesse e todo o demais que todos coñecemos xa, non? E curiosamente as galegas empezaron a traballar como chinesas para fornecer esa cuestión, non? Ata que en Vitesse decataron que na China podían traballar como galegas, pero ainda máis barata, e entón empezaron a deslocar toda a súa produción a Asia, non? Como parece que hoxe na Galiza creo que só se fai xestión. Mesmo así, é unha empresa con moitos traballadores, con un peso na cidade da Coruña importante, e, bueno, podía ser moito máis maravillosa, se quixeran, pero non. Con todo, hoxe queren aparentar que fabrican todo na China, pero en Asia. Queren aparentar que son unha cousa occidental, mesmo bicheles que agora puxeron as letras, se poñen Zara, así como moi elegantes, é dicir, é todo o contrario do que está. O sea, que por eso é esa historia. Para rematar, conto-vos isto, coidas que a nosa cor é así. Esa é unha frase entre comilladas, porque esa frase aparece nesta carta. Esta é unha carta de Castelao a Manuel Antonio. Manuel Antonio, sabedes que é o seu veciño da Rianxo, casi porta con porta, que é poeta, poeta vanguardista, é moito máis novo que Castelao, Manuel Antonio. E cando se coñece, Manuel Antonio é simpatizante tamén do partido de Castelao, do nacionalismo galego, das irmandades da FAP, en realidade, naquele momento. Non lembro a data, pero creo que é do ano 21, é dicir, o partido chamábase as irmandades da FAP. E había todo un movimento cultural e un discurso. De feito, Castelao na carta contalle que foi a Europa, que visitou varios museos e que con todo que veu o cubismo e eso non lle interesou nada. O que lle gustan son os primitivos flamencos e tal, eso sí que ten importancia, bueno, en fin, ese discurso. E nun momento dado fai un punto e aparte e di aquí, coidas que a nosa cor é así, e pinta un pinceliño, unha acuarela, pinta un azul. Suliña nosa cor. E con tal de mil apertas, non sei que, tal, e, bueno, claro, eu fui ver a resposta, non? A resposta que lle fixo Manuel Antonio. E Manuel Antonio, que era moi expelido, moi culto tamén, escabúlese. E dille, bueno, isto das cores, claro, depende, porque se un pon unha cor ao lado de outra, non sei que, a outra, pois claro, varía a percepción, non é como na música, porque unha nota non é igual se soa que se vai acompañado de outras, porque claro, aí todo varía,
escabúlese e non lle contesta. Pero Castelao era un pouco por provocar, por discutir, porque Manuel Antonio viña dunha familia dos caciques da vila. Eran os caciques e rivais políticos do pai de Castelao, do bando dos Castelao. Eran rivais e tal. E que o fillo dos caciques, que fora simpatizante do movimento nacionalista, pois era algo que para Castelao tiña moita importancia, non? Entón lanzáballe estas cousiñas e tal para ver como o outro ia falando e por onde lle saía, era esa cuestión, non? Pero o curioso é esa pintura desa corazón, non? E esa preocupación se esta era ou non a nosa cor. Fixemos, isto é, como ben sabedes, un salmón que ten esa cor salmón. Estáis aí a foto, está un pouco exagerada, a cor é moi rechamante, non? Pero dá nome a unha cor, o bicho. Que pasa? Que esa cor provén porque o salmón come camaróns, crustáceos, alimentase ben. E desa dieta alimentar procede esa cor, que era esa cor. Que pasa? Que os salmóns que se cultivan así, o que se crían en cautividade, non lles poñen camaróns ni farracos de gaita, non ven, levan un penso e van que se mata, non? Que pasa? Que si eso non é así, o salmón sería gris, de cor gris. E quen merca un salmón gris? Ninguén, porque todos queremos comer salmón e o salmón, lóxicamente, ten unha cor salmón. Entón, que fan os gandeiros que crían salmón en cautividade? Engádenlle tinguen o peixe. Tenen un produto que se lle engade ao penso, que se les bota, e con eso tinguen o peixe e lle dan esa cor. Pois fixadevos que o custe dese produto para tinguir, para conseguir a cor, pode chegar a ser o 20% do custo do salmón. Que manda truco, o 20%. É importante. As tortillas, cando se fan, ovos na casa, todos sabemos que eran espectaculares, amarelas, bueno, pois é trola. Trola porque polo que se ve ao millo, porque claro, a xente di, non, é que na miña casa non lle botamos outra cousa máis que millo, e mira ti que ovos dá, que maravilla. Pero é que o millo lle engadenlle colorante para que quede. Eu fixera hai anos un deseño dunha caixa de ovos que se chama do Pazo de Milane, que se cadra coñecedes, e claro, a rapaza me decía, eu teño un problema coa cor, porque claro, os meus ovos, porque eu non lles poño nada e non me quedan amarelos, porque non lles engadan dun produto e tal, entón, claro, teño que explicarlo, e meto uns panfletos ali explicando e tal, cando empezaba. Bueno, pois efectivamente, e eu, ademais, estive, bueno, fomos ver ali un curmán meu que vive, curmán de miña nai, que vive en Ámsterdam, desde, bueno, casou cunha holandesa e se foi a vivir alá. Bueno, alugamos ali un apartamentinho en Ámsterdam, porque fomos rapaces e tal, e eu un día dixe, bueno, pois hoxe tortilla toca na cea e tal, e puxeme, metei os ovos, metei as patacas me iban nin falar, pero que os ovos eran pálidos, unha cousa, pero que non chegaban nin guai, eran palidísimos, porque ali, despois, averiguei, mirando e tal, é a cor do ovo para eles, é así, non hai cores amarelos, iso non existe. Para eles, a cor do ovo, cando a imaginan e tal, é unha cousa, un amarelo distinguido, pero pálido, pero eso é así. E de feito, bueno, comproveino, o sea que o ovo non, ao millo, o penso, leva tamén, ainda que non nos digan que non. Esta é a selección holandesa. Por eso decía que fun alá e tal, non fomos ver o fútbol, pero este foi unha historia que me contou meu curmán Loncho, curmán de miña nai, xa ten 80 e tantos anos, e ele me dixo, aquí, bueno, a selección holandesa, claro, ben vedes que van todos é unha cor laranxa, non a mellor tan rechamante como a que dá esta foto,
porque a bandeira é que leva ese home aí nese banderín. O sea que, ao final, a cor laranxa da camiseta non sai da bandeira, como sería imaginar. Entón, claro, nós non entendemos isto, a non ser que coñezamos a historia de Holanda, e entón, claro, porque a dinastía reinante é a Casa de Orange, como os teléfonos. Entón, usan a cor laranxa como a cor nacional, identitaria, e tal. E entón, contaba o meu curmán, pero cando se xuntan a ver os partidos nas casas e nos bares, ves a todos os holandeses bebendo un vaso cun líquido de cor laranxa. Digo, coño, non morre. Si, e sabedes cal é? Díxome, debe de ser o único lugar de Europa no que se vende esta cousa, este xarope murciano, en murciano, fabricado en teoría das laranxas. Así como o Volcón. Pois este é o segredo da selección holandesa de fútbol. Eu tive a sorte no ano 2005 de deseñar a camiseta daquela selección de fútbol galega que era cando gobernaba o bipartito e a Consellería de Cultura e Deporte pois a levaba unha persoa, era o Bloque, o partido que gobernaba, e decidiron, de común acordo co PSOE tamén, pois crear unha selección galega, ainda que fora de maneira simbólica, en fin, e se botou a andar. Eu tive a sorte de que me encomendaran deseñar a camisola. Estos que vedes aí son esbozos de traballo, pero se lembrades, pois é unha camisola branca que leva unhas bandas en diagonal, oblicuas, en azul. Non sei se cadra ou non co azul de Castelao, pero, bueno, eu se pretendo ir a un azul cian, unha cor que teña forza e non un azul esvaído, non? Bueno, pois eu daquela fui convidado ao palco onde estaban as autoridades e onde había unha serie de xornalistas, algúns escritores e tal, e eu senteime ali con eles. E entón empezaron a vacilar, porque mentras non empezaba o partido e tal, dicen, pero, ti como fixecha a camiseta azul e branca, si a Galiza é verde, que carai, home, como non vou a poñer azul, tal, non souben naquele momento como responder. Pero claro, aquela pregunta quedoume remoendo na cabeza todo o partido. E xa, contra o final, cando realmente a selección empata, xa estaba empatada e chega e marca o terceiro tanto, se empata e ao pouco gaña o partido. Pois nese momento tiven a luz e dixen, claro, o que lle tiña que ter contado a este hombre é o que vos contou Casigueiro antes, que dixen en alguna ocasión. Os diseñadores non pintamos a natureza, pintamos a cultura. E a cultura, cando menos, desde o século XIX, pois a nivel político e a cultura galega está imbuída do azul. Un azul que ainda non sabemos moi ben por qué, pero bueno, si sabemos que o escudo ten cor azul. Sabemos que a deseñou a bandeira pois Manuel Murguía, coa axuda da súa filla Alejandra, que era a que lle facía os dibuxos e colaboraba co pai, e sabemos que se veu por primeira vez no traslado dos restos de Rosalía desde Iria ao Panteón de Galegos Ilustres. No libro hai unha serie de artigos pequenos sobre tamén a historia da bandeira, pero de momento a historia deixo-la aí con esa visión de que as cores teñen moito que ver coa cultura. De feito, hai un historiador francés que a mí me encanta, que vos recomendo, ten varios libros, que se chama Michel Pastoureau, ten un libro que se titula Historia da cor azul, outro que é negro, Historia dunha cor. Dos colores de nuestro acuerdo. Tamén, preciosos todos, a mí me maravillaron. E este home o que sostén, despois de ter miles de estudos, que non hai nada físico na percepción da cor, senón que
todo é cultural. E aí que o líquido ese xarope murciano pode ser a bebida nacional. Bueno, se o tedes probado alguna vez, non se xa de falar máis. E ata aquí chego. Gracias. Queres comentar calqueira cousa? Non sei se nos deixan tempo aquí ou... Sí, pouquinhos. Se queres falar algo, contar alguna historia. Sí. Hola, boa tarde. Boa tarde. Únicamente quería facer unha pregunta e xa digo que o fago de un certo descoñecemento, pero gustaríame saber se temos algún exemplo de deseños, por exemplo, en plano anuncio de prensa, inspiración modernista de empresas galegas. Estou falando do que se fixo, por exemplo, en Cataluña con algunhas empresas a finais do século XIX e primeiros do XX. Bueno, a nosa historia industrial é moi pobre. Sí, non, sei. Bueno, entón, claro, comparar con Cataluña é difícil. Sei. Ademais, por exemplo, empresas que existían a toda a historia de Mondariz é unha maravilla, pero casi sempre traballan con empresas de Madrid. Porque, claro, aquí apenas había un tecido industrial que, digamos, poidera soster empresas auxiliares, como neste caso é el de deseño ou de publicidade. Entón, é difícil. É difícil. De feito, a historia de Mondariz hoxe non sabemos moi ben, pero probablemente é de unha empresa chamada Maga, que é de Madrid. Bueno, a historia de Mondariz vai por moitos. A primeira imaxe que fan en 1899, a primeira imaxe que tal é dun autor de Madrid, que era colaborador de Blanco e Negro, un gran dibuixante, se chama José Ariza, me parece, ou algo parecido. No libro hai un artigo que fala un pouco da historia de Mondariz, pero esa primeira é a imaxe como un logotipo que usan, pero claro, está feito en Madrid, desgraciadamente, non? O mesmo pasa, as conservas é un pouco distinto, que é outra das grandes, as grandes industrias galegas eran augas e conservas, non había moito máis. A conserva é un caso moi diferente. No libro non hai ningún tema, pero teño elaborado outros artigos. A conserva de onde procede é de Napoleón. Napoleón sosteño que debeu de engulir moitos gatos nas súas campañas militares, porque non tiñan de que comer. Entón, el creou un concurso para aquel que poidera inventar un método de conservación. E no ano 10, creo que é, en 1810, pois un señor que se chama Nicolas Appert consigue o primeiro premio e, digamos, pon as bases do que é o sistema de conservación. E a partir de aí, en pouco tempo, xa empezan as fábricas de conserva, primeiro un pouco artesanais, pero tal, sobre todo na Bretaña francesa, porque os bretóns, como a nós, os galegos, éramos que pescábamos sardiñas. E entón ali se crean as primeiras fábricas de sardiña e tal. E aí, claro, xa empezan a vender latas en toda Europa, os franceses. E, polo tanto, se crea unha industria auxiliar, porque as latas eran litografadas todas e levaban rótulos, ilustracións e tal. Por que? Porque tamén a lata, pensade que se vende unha a unha. É dicir, o produto xa non é como antes cando se facían os tabais de sardiña prensada no século XVIII e ainda, bueno, chegaron ao século XX, non? Os arenques famosos e todo eso. Eso, claro, ibas ao comercio, á tenda e mercabas un, dous ou tres envoltos así de calquera xeito, un papel de estrazo e tal. Pero a lata xa dialoga co consumidor, por eso hai que cuidala e tal, e xurde toda esa industria auxiliar. Pero que pasou? Que en toda Europa a lata era francesa, e cando os galegos empezan a producir latas,
véndenllas a Francia. E Francia respide as latas galegas porque xa empezan, saen de aquí todas en francés. As primeiras latas galegas aparecen todas rotuladas en francés. Son modernistas, claro, esa época, pero o que se fai aquí é imitando o modelo de produto que crearon os franceses. É que precisamente vostede fixo referencia a un anuncio de Mondariz. Eu estaba pensando, se falamos de auga, da que supoño que vostede falaba do balneario, non? No, bueno, sí, das augas en garrafa, non? En botella. Estaba pensando nun anuncio de prensa que é moi icónico, que é o de Vichy Catalán, que é modernista, o primeiro anuncio que se sacou de Vichy Catalán. Sí, non lembro agora, pero bueno, sí. Sí, aquí o anuncio máis popular de Mondariz foi primeiro este que digo de José Ariza. Houve algún cartel tamén feito en Madrid. Aquí había algo, desde os anos 20 sí había litografías. Bueno, antes xa houve, pero de gran formato empezan os anos 20. Pero debían de ter un tamaño limitado, porque os cartéis das festas da Coruña ou de Santiago, que eran enormes, e mesmo feitos en varias pezas, os mandaban a facer a Zaragoza ou a sitios así. Aquí non había medios. Oixe, xa logo, perdón, sí. Federico Rivas, que estou usando o móvil porque me acordaba que o tiña aquí, pero non recordaba o nome. Sí. Federico Rivas era un gran ilustrador. Sí, pero Federico Rivas vivía en Madrid. Federico emigrou aos 18 anos fuxindo da miña. El vivía en Vigo, era de familias bastante acomodadas, catalás. Rivas é unha palabra catalá, además de galega. E o seu apelido. Tiña un tío que era conserveiro, por exemplo, en Vigo, e el marcha nun transatlántico, entra nun bote e tal, e se pira sin pasar a policía para que non o collan para facer a miña. E se vai a Buenos Aires, e ali aprende o oficio, traballa na revista Caras e Caretas, que naquel momento estaba gobernada por dous galegos maravillosos, que eran José María Cao, o fundador, e un tal Alonso, que era de Ferrol. Bueno, Cao era veciño oso daqui, sabedes, de Ribadeo. De Cangas. De Cangas, bueno. Pois, este... De Cer. Cao era de Cer. De Cer, o Cao. Eu sei que traballou en Sargadelos. Sí, pero era de Cer. Vale, de Cer. Eu sei que era da Mariña, deixémolo aí. Si é patrimonio de todo. Bueno, Rivas aprende ali, aprende a dibuixar e tal, e non sei que e tal. Pero ele era novo e tal, e, bueno, ahora que gañei uns cartos, voume a París. E se foi do salto a París, e ali empezou a buscar traballo en revistas tamén, como ilustrador e tal, ata que Rubén Darío, que editaba en París unha revista que se chamaba, creo que La Mundial ou algo así, pois lle encargan un pouco levar gráficamente a revista, e entón aí pois el ainda se desenvolve máis, non? Que pasa? Que ven a Primeira Guerra Mundial, e claro, todo o mundo industrial europeo acabase con ele, porque todo se bombardea e a guerra paraliza. Entón, Federico vense ao Estado español, fuxindo da guerra, ano 14, 15, 16, e que pasa? Que nese momento, e enlazo, as conservas, como hai guerra e os franceses non fabrican conservas, os galegos empezan a facer miles de conservas e a venderlle ao mellor postor, aos alemáns ou aos franceses. E venden, e dai despega a conserva galega. Pois o mesmo pasa co perfume. Entón, a gran industria francesa do perfume vendía en todo o mundo, era naturalmente francés, pero coa guerra deixa de producirse e entón as empresas galegas, nomeadamente Gal, empresa Gal, pois despegan e empezan, polo menos o mercado español o controla. E entón aí van necesitar gráfica, moito anuncio, porque todo eso era novo. O xabón eran produtos que eran novos na sociedade. E entón empezan cunha grande aposta publicitaria.
E aí Federico gaña un concurso e con o resultado foi que o nomean director artístico de Galo. Entón, aí fai nas de Dios, produce, ten moitísima facilidade, chega a ser o que lle chaman o dibuixante mellor pagado de España. É dicir, é unha gran figura que venerada, celebrada en Madrid, pero claro, vive en Madrid, que a Galicia ven a veranear. El se sinte moi orgulloso de ser galego, veranea en Bueu, é amigo dos masón, das fábricas de conservas, e failles algunha cousa para os masón, pero de pasada. É dicir, realmente Federico é galego, pero non é un profesional galego, porque apenas non puido porque non había demanda tampouco. Entón, ele, claro, viveu en Madrid, no ano 36 estaba en Beluso, veraneando, bueno, e desde ali, coa mesma, se pira xa directamente para Bos Aires, a través de Vigo, claro, a familia que lle axuda, e fuxe exiliado. Eso que nunca se metera en nada, non sei que, pero era un convencido republicano, un home culto, con amizades todas no mundo da cultura republicana, sendo vaise, senón non. E estivo exiliado, seguiu traballando e tal, e nos anos 50 volveu, pero doulle un ataque ao corazón e pouco disfrutou xa da volta do exilio, digamos. Entón, sí, Federico é un gran diseñador galego, é un gran galego, pero non é un diseñador galego, aínda que, se nós non nos reivindicamos, non o vai reivindicar. Xa. Se pode falar de algún tipo de escola de diseño galega? Non, é que o problema para que exista eso é que houbera demanda. Claro, non é igual, de feito, teño un artigo que escribí hai pouco sobre a xeración, o que eu lle chamo a xeración triunfante. Filgueira Valverde elaborou, xa en miles de anos, o nome de xeración triunfante para un grupo de pintores, porque existía a denominación de xeración doente, que foran os que morreran novos e tal. A seguinte xeración, a eses que morreron novos, é a que Filgueira lle chama xeración triunfante. Por qué? Porque todos emigran a Madrid e triunfan. Pero claro, os pintores, como son os seus propios clientes, digamos, pois eles viñan aquí no verán, tomaban notas, tomaban tal, chegaban ao estudo a Madrid, pintaban as maravillosas vistas de Cambados que facía Llorens, ou Soutomayor, uns labregos maravillosos bailando, e entón vendían e facían temática galega, daquela maneira, era temática galega, que era a que vendían os seus clientes, ademais de facer retratos e outras moitas cousas. Entón, digamos que aí podemos falar de que hai uns pintores galegos que cubren unha etapa da pintura galega, porque fan, dialogan coa cultura galega, co espazo, coa paisaxe. Paralelamente hai unha xeración que tamén emigra a Madrid de diseñadores, que eu lle chamo, que podíamos chamarlle xeración triunfante, porque, por exemplo, non só Federico, que é o máis tal, pero hai un de Ferrol, que é Máximo Ramos, que tivo unha vida profesional impresionante en Madrid, facía o todo. E tamén un de Viveiro, aquí veciño voso, que era, bueno, ele asinaba con grafía tradicional, con Iota, buxados. Tamén foi moi popular, moi celebrado en Madrid, ilustraba, en fin, era unha maravilla e tal. Pero tocoulle unha herdanza dun irmán que tiña unha facenda en Argentina, e colleu e marchou para lá, e mangou, enxou os pincéis e as plumas, e se foi para lá e desapareceu. Ora, son tres exemplos de galegos que emigraron e triunfaron, pero claro, podemos reivindicarlos dentro dunha historia de Galicia? Eu creo que non. Agora, tampouco imos deixar de decir que naceron aquí, que son moi bons, e que, bueno, de facerles un cariño, non? Pero claro, desde un punto de vista historiográfico non podemos, non? Iso é o modo. Bueno, Tanto que